Chámome Miriam e son alumna en prácticas do Museo das Peregrinacións de Santiago. A miña peza favorita é a cantimplora con forma de cuncha de vieira. Esta encóntrase na parte de símbolos da peregrinación xacobea na primeira planta do museo. Trátase dunha peza realizada en louza cuberta con esmalte, da que o seu orixe se remonta a finais do século XVII e a principios do XVIII. Chamoume a atención sobre todo pola sorprendente fusión entre dous símbolos da peregrinación. Resultoume unha combinación inesperada pero moi engaiolante. Estamos acostumados a ver a típica cuncha de vieira e a cantimplora de cabaza, pero personalmente nunca antes vira unha mezcla similar a esta. Outro dos motivos polo que se convertiu na miña peza favorita é a forma na que está pintada, a delicadeza na que se trazaron a man todas esas raias e detalles en diversas cores. O feito de que cada unha desas liñas amarelas teña texturas e relevo fai que necesite observar a obra con detemento para apreciar cada xesto da pintura. Por outro lado, entre esas liñas, que parece que formen as costelas deste bivalvo, encóntranse os motivos en morado. Esos pequenos detalles aseméllanseme á propia forma da vieira, como unha especie de representación artística dela. Pero o que máis me atrapa destos detalles é que cada un deles sexa diferente. Neste aspecto creo que se trata dunha peza que foi feita dunha forma moi meticulosa e detallada, pero que non aspiraba a un perfeccionismo extremo, e iso é o que fai única. Aínda tendo toda esta pintoresca e singular decoración e a hibridación coa típica cantimplora de peregrino, seguimos identificando a perfección que se trata dun símbolo tanto de peregrinación como de Santiago. Benvidos e benvidas. Son María, alumna en prácticas, e vou vos a presentar a miña peza favorita. No 874, Afonso III e Dona Ximena doan a cruz á Basílica de Santiago. Anos máis tarde, esta cruz será utilizada para a consagración da basílica. Sabemos que a cruz está presente na consagración da catedral o 21 de abril de 1211, sendo rei Afonso IX. As seguintes testemunhas remóntanse a 1572, nas que Ambrosio de Morales escribe que na Catedral de Santiago había 3 cruces con ligno en crucis e que unha delas é moi pequena cun crucifixo antiquísimo e teñena asida nunha cruz de ouro moi semellante á dos Anxos de Oviedo, no talle e na labor, salvo que a de Oviedo é un pouco maior. Segundo Antonio López Ferreiro, sería no século XVII cando se lle coloca a cruz de Ordoño II, pero sabemos, grazas a Ambrosio de Morales, que xa estaba colocada anteriormente. Engade López Ferreiro que a cruz de Ordoño II cóbrese cunha chapa de prata dourada de pésimo gusto, sobre a cal se lle aplicou un crucifixo tamén de prata. José de Villamil y Castro escribe no 1866 que a cruz ten outro Cristo que non é o de Ordoño II, senón que é unha aplicación moi posterior. Ao ano seguinte cáptanse as fotografías máis antigas que conservamos, onde podemos ver todos os engadidos aos que se referían os autores anteriores. López Ferreiro, a finais do século XIX, indica que se lle retiran todos os engadidos anteriores para recuperar o seu aspecto orixinal. Así o amosan as fototipias de Hauser e Menet, realizadas no 1906. O 7 de maio de 1906, a cruz de Afonso III desaparece da Capela das Reliquias. No 1917 dáse por perdida e encárgase unha réplica de bronce dourado ao prateiro Ricardo Martínez Costolla. A peza que vemos hoxe realízase no ano 2004, seguindo os mesmos procedementos artesanais coas que fora realizada a cruz orixinal no século IX. Finalmente, púidose reconstruir acatando a orixinalidade, grazas ás investigacións para poder recuperar os elementos perdidos. O que vemos actualmente no Museo das Peregrinacións e de Santiago é unha réplica dunha peza que estivo presente nos momentos máis importantes para a catedral e a historia da cidade.